en que esta película fai referencia a labor de unha institución moi importante na historia desta cidade de Ourense, que foron as Siervas de María. É verdad que fai uns cuantos anos, fai Paco, 4 anos que marcharon de Ourense. Entón, esta é unha homenaxe tamén a esa institución tan importante. Para moita xente da nosa cidade de Ourense, pois unha institución moi querida. Van a estar presentes dúas religiosas, as Siervas de María. Entonces, las también quieren hacerse presentes aquí este miércoles, este día, creo que es digno de tener en cuenta, ¿no?